Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canarias Baixas. Empezamos unha nova edición de Falemos e, bueno, aínda que amenaza a chuvia, parece ser que as borrascas nos deixan un pouquiño despois de todos os danos que nos fixeron durante 7 semanas continuadas, tanto en terra, nas inundacións e nos problemas que xeran nas rúas e nas carreteras, nos camiños, etc., pero principalmente na ría, no mar. O marisqueo abrásano despois daquel ano xa complicado que foi o ano 23. Este ano parece ser que non ten fin, donde moitas das mortandades do marisqueo, ameixas, berberechos, etc., navallas, longueiróns, pode andar alrededor do 80 ou 90% en algúns sitios. Temos a sorte de ter unha ría das máis productivas, ou unhas rías das máis productivas, pero nas que desembocan ríos que, lóxicamente, axudan durante moitos meses do ano, pero de vez en cando complican a vida a toda esta fauna. Estaremos e analizaremos toda esta situación que afecta, e ademais escollemos a unha das cofradías do centro da ría de Arousa, que ademais ten un impacto altísimo na economía da illa de Arousa, o Mundo do Mar. Estará connosco o patrón da cofradía da illa de Arousa, Juan José Rial, que, lóxicamente, o sector do mar na illa de Arousa anda no 90-95% da actividade económica deste pobo, deste concello, e nos vendrá a dar todos os datos que teña hasta a última hora e as posibilidades salidas ou as posibles salidas que haxa con respecto a outras actividades ou outras artes. Estará connosco tamén o portavoz do Partido Socialista no Concello de Porto do Son, que ven para analizar, lóxicamente, estos 3 anos de mandato do Partido Popular, co señor Oujo ao frente, e que nos faltaba por dar esa visión do Partido Socialista de Porto do Son, o señor Jorge Romero, que estará connosco. E abrimos este turno de análisis e de intervención para falar e para que falemos do Concello de Vilagarcía, que é un dos que, lóxicamente, afecta moito o tema do mar, pero principalmente afectoulle bastante o tema das riadas e dos desastres e das averías que provoca este tipo de borrascas. Estamos co alcalde de Vilagarcía, Alberto Braila. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noite, encantado de estar aquí de novo con vos. 7 semanas, borrascas, pasamos do ano pasado, que estaba por aquí a finales de ano. Cales son un pouco as incidencias? Xa empezaron as maquinarias a tapar fochancas, pero había moita fochanca e, lóxicamente, a auga causa desastres. Imos primeiro a terra e logo imos un pouco ao mar. Sí, o comentabas ti ao principio da entrevista, falando un pouco pois cal é a situación en outras zonas da comarca, e a realidade, aínda que parezca un tópico en Galicia, pois creo que a frase que máis escoitamos en toda esta temporada foi: facía tempo que non chovía tanto en Galicia. Levamos un inverno moi duro, levamos 3 meses no que non parou de chover ningún día, e a terra, pois, dende logo non absorbe esa cantidade de auga. Eso se nota, como ben decías, tanto en terra como no mar. En terra en que se nota? Pois, evidentemente, non en Vilagarcía, senón en toda Galicia, pois hai moitos buratos nas estradas polo mal tempo ocasionado, e tamén no mar, dende logo, en unha cidade costeira como a Vilagarcía, pois un dos nosos ben máis preciados, como a Ameixa de Carril, pois non o está pasando ben, dada pois a cantidade de choiva que houbo e a pouca salinidade da auga. Dende logo, afortunadamente, parece que o tempo nos deu un pouco un respiro, e ora é o momento de tratar, por un lado, pois na terra, de resolver todas esas incidencias. Empezou a salir a maquinaria xa a tapar? Bueno, están traballando, algúns levamos tempo traballando, eses plans de asfaltados que fixo o Concello, pois leva feitos varios durante estes anos, se levan asfaltados máis de 45 camiños, o Departamento de Obras está facendo un gran traballo, e agora xa se está con unha planificación de outro novo de outros 550.000 euros. Ademais, se acaba de habilitar tamén pois un paquete extraordinario para aqueles, digamos, buratos máis céntricos, zona de Valle Inclán, Fesdega, Carril, Vilaxoán, Faxilde, na que hai bastantes buratos, pois facer unha situación de emerxencia. Despois,
Tamén é certo que as estradas nas que estaban máis deterioradas non son de titularidade do Concello, xa o dixemos en moitas ocasións, Rosalía de Castro, Agustín Romero ou Avenida de Cambados, na que parece que o Goberno Municipal de Vilagarcía pois ten que insistir moito para que se arranxen as estradas. Estes días estaban con Agustín Romero. Ben, está ben, eu me alegro que as arranxen, pero todavía queda que non se lles olvide nin Rosalía de Castro nin Avenida de Cambados, a maiores que é necesario pois unha humanización máis completa, porque, por exemplo, Agustín Romero, na que se están tapando buratos, creo que hai poucas rúas na nosa cidade menos accesibles que eso, que esa rúa. Entón, é necesario tamén non solamente ese asfaltado, sino unha humanización máis integral, que é o que estamos reivindicando. Eu poño unha diferencia: o ano pasado, en abril, pedimos ao Estado que arranxase Juan Carlos I, e maio estaban arranxando. Bueno, pois eso que espero das outras administracións. Nós estamos facendo pola nosa parte os nosos deberes, e o que reivindicamos ao resto da administración é tamén asuman a súa parte, porque se o Concello final vai asumir pois o que non lle corresponde, pois a realidade é que non teríamos recursos económicos dos vilagarciáns para asumir o que nos toca a nós. Estás portando mellor o Estado de Madrid, que é do mesmo color que a Xunta e a Diputación, que son do Partido Popular? Ben, eu reivindico, todo depende do tema que estemos falando, pero eu... Deste tema de estradas. Sí, tema de estradas, dende logo, eu fai bastante tempo que ese arranxo que se lle pediu a Juan Carlos I foi o ano pasado, en un mes estaban arranxando. O Estado me consta, ademais, que está redactando o proxecto, porque o Concello está intervindo para mellorar todo o que a Nacional 640 dende a entrada de Vilagarcía, aproveitando fondos europeos. E se están encargando eles do proxecto, con, pois, dende logo, comunicando o Concello e con participación activa do Concello, pero están. A realidade é que cada vez que pedimos a Rosalía de Castro, Agustín Romero ou a Avenida de Cambados, se deu a calada por resposta, porque non é con esta conselleira a primeira vez que o reivindicamos. O reivindicamos xa coa anterior conselleira, neste caso que era Etel Vázquez. Tamén nos costou, por exemplo, conseguir ese acceso de Bamio a Carril, foi unha reivindicación de moitísimo tempo. Como decía, parece que costa máis facer as cousas en Vilagarcía que noutros concellos da comarca. Eso, dende logo, non parece lóxico, porque Vilagarcía pois é o sitio do Salnés onde viven máis persoas. Entón, bueno, é unha dificultade, dende logo, pero tamén non somos insistentes, e o amosábamos con unha cousa moi clara, como foi esta semana, que pois pudemos ir a ver como avanzan as obras do Centro de Saúde na Avenida da Mariña. Eso foi unha insistencia do Goberno Municipal, non hai máis que tirar de hemeroteca a cantidade de veces que tivemos que escoitar ao Partido Popular de Vilagarcía decir que estábamos enganando os veciños de Vilagarcía e que nunca íbamos a ver o ambulatorio na Avenida da Mariña. Eu dixen pacientemente que o tempo daría e quitaría razóns. Ben. As obras ahora se poden facer, hubo bastantes problemas ao inicio, digamos que no foso e nas cimentacións. Está previsto que se poña en marcha para o ano que ven, o 27? Eso que se trasladou outro día pola dirección de obra non pode sorprender nunha cidade como Vilagarcía, que se comeu terreo ao mar, e que ademais tamén teñamos moitos ríos e regatos, que teñamos problemas de agua. Eso non sorprende nin unha parcela na Avenida de Mariña, nin en moitas zonas da nosa cidade, por exemplo, na Rúa do Río, na que algún veciño, pois, creo que agora se deu conta que ao cambiar do nome, que por ali había un río. Esa é a realidade da nosa cidade. Aínda así, pois, é simpático todavía, pois, agora tirar para atrás e ver as reflexións que fixeron cada un, en este caso, como decía o Partido Popular de Vilagarcía, que decía que era imposible. E agora outro día, pois ben, creo que intentaban poñerse na foto coa Consellería, está ben, que agora nos sumemos todos ao carro desde o ambulatorio na Avenida Mariña, pero a realidade é que costou moito conseguilo. E con eso, pois, o mesmo que fixemos co ambulatorio de San Roque, faremos co resto de estradas da nosa cidade, porque non parece lóxico, como decía, que a nós se nos pida que redactemos noso proxecto, o anteproxecto, e despois noutros concellos vexas que están realizando proxectos, obras,
e todo o que lle toca, porque é unha estrada a súa competencia. Creo que queda clara a súa reflexión. Facemos un breve repaso. Outras instalacións, máis ou menos institucións públicas ou entidades públicas, como poden ser polideportivos, podemos falar de Fonte Carmoa, das pistas de atletismo. Hai moito dano, brevemente, e pasamos. Bueno, a auga en Galicia, como decía, fai dano en calquer tipo de instalación, e nas instalacións deportivas non son unha excepción. Eu sempre digo tamén que Vilagarcía temos unha sorte, que temos un número de instalacións moi superior ao que teñen outros concellos, non só da nosa comarca, sino de poboacións superiores, pois temos todavía nos maiores instalacións deportivas, pero eso tamén require un esforzo de mantemento moi importante. Por eso, durante estes anos, se nos pediu que reformáramos o pabillón Sara Gómez e se reformou, a pista de atletismo, se renovaron todos os campos de herba artificial, se atuou en pabellón, se puxeron graderíos, pero a realidade é que isto nunca vai a parar, sempre vamos a ter que facer novas inversións, en eso, pois, por exemplo, é necesario agora que actuemos tanto no pabillón, por exemplo, de Carril como na torre, porque, bueno, problemas de humidades en Galicia vamos a ter sempre, os temos nas nosas casas particulares, como non vamos a ter nas instalacións públicas. O que pasa que o número de instalacións que ten Vilagarcía, pois é moi importante. Eu escoitaba, pois fai uns meses ao alcalde de Pontevedra, unha cidade que ten moita máis poboación que a nosa cidade, falando do número de clubs federados que ten Pontevedra, e a realidade é que non diferían máis de 5, a diferencia entre unha cidade como Pontevedra 80.000 a unha de casi 38.000 de Vilagarcía, estamos máis ou menos nos mesmos niveis de equipos federados. Eso requiere un esforzo moi importante dos vilagarciáns, en eso estamos facendo, creo que facía moitísimo tempo, moitísimos anos, que non se facía unha inversión en deportes como se ha feito durante esta legislatura. E hai que facer inversión na luz, no alumeado público, hai que facer unha auditoría que lle piden desde Esquerda Unida, que parece ser que hai moitas queixas de veciños. Ben, eu entendo o papel de oposición, en moitas ocasións me pode parecer ventaxista, en moitas ocasións me pode parecer populista, e non é o mismo que se di moitas ocasións predicar que dar trigo. A realidade é que o noso alumeado público, ademais de que se poida contratar a empresas, como se está realizando para minimizar o noso consumo, é que os propios traballadores municipais están pendentes de todo o alumeado público e non sabemos, a maioría dos cidadáns, pois o esforzo que están realizando para ter o alumeado público dunha cidade como é Vilagarcía a punto. E intentando responder un tempo récord a moitísimas incidencias. É certo, eu pediría sempre pois aquelas pequenas averías que se poidan detectar, que en vez de moitas ocasións pois utilizar as redes sociais é máis fácil comunicalo ao Concello, porque en moitas ocasións pois os propios persoal se entera polas redes sociais, é máis fácil o contacto de antes o contacto directo. De todas formas, se está facendo un esforzo moi importante en alumeado público, algo que nos está pedindo primeiro Europa de apostar por luces máis eficientes, estamos falando de luces LED, estamos falando de utilizar placas solares, pero que ademais pois o gasto en consumo que ten unha cidade como Vilagarcía é moi alto, e todo o que podamos facer, estamos facendo para forrar e poder dedicar ese gasto, eses recursos a outra cousa, pois benvido sea. Entón, se está intentando e se está conseguindo ir a todo tipo de subvencións que hai, principalmente de fondos europeus, para cambiar esas luces, as luces LED, e aforrar, ter un aforro enerxético, un aforro económico. Que pode haber algunha zona de Vilagarcía que pois sexa necesario aumentar o seu alumeado, o número de... non son electricista, pero os lúmenes que ten o alumbrado. Pois probablemente por eso están estudiando tamén os servicios de alumeado do Concello, ver aqueles puntos nos que poden estar un pouco baixo. Eso sí, hai que ter un equilibrio entre unhas cidades estar ben iluminadas e despois que non existe unha contaminación lumínica, porque hai de todo tipo de sensibilidades. Bueno, quédanos un pouquiño facer o balance pola parte do mar. Vilagarcía ten moita costa e moita xente que vive do mar, empezando por Carril, chegando hasta Vila Xoán.
e, bueno, afectalle menos ao porto de Vilagarcía e ás actividades portuarias, pero o resto sí que lle afecta, e o outro día tiña vostede unha reunión co patrón maior da Cofradía de Carril para analizar un pouco a situación, como se lle pode axudar desde o Concello a toda esta problemática que todavía non hai o conteo definitivo, porque todavía teñen que parar as riadas. No, a ver, dende logo que non me transmitían, eu quería escoitalo de primeira man a preocupación do sector, porque dende logo, como decíamos, estaban poñendo o exemplo que están mirando a salinidade da zona pois continuamente, e veían que en moitísimas ocasións non había diferencia entre o que iba abaixo, é dicir, entre o mar e a parte de auga de arriba. Eso, dende logo, é moi preocupante, moi malo para o marisco. E que o que podo facer eu como alcalde, dende logo, pois a semana que ven nos vamos a reunir co delegado do goberno para que o delegado escoite de primeira voz e o transmita a Madrid, cantas máis voces estemos reivindicando pois o que está reclamando o sector, que se considere sector primario, que teñan as posibilidades de axudas que teñen outras partes da pesca e da acuicultura, e que eles non teñen, que non entenden por qué, dende logo eu me parece razoable o que están pedindo, tamén, se non considerase razoable o que están pedindo, pois dende logo non iba a facer ese xesto, pero sí o que están pedindo totalmente razoable, por eso nos vamos a reunir co delegado do goberno, ademais a maiores calquer iniciativa que les consideren, xa se había levado unha moción ao pleno, pero é certo que en moitas ocasións, pois Madrid queda moi lonxe, e se esas decisións van a depender de Madrid, é moito mellor pois ese contacto do tú a tú, que escoita a cercanía, o delegado que é unha persoa moi accesible, pois escoite o sector, e que tratemos de entre todos de facer ver a Madrid a necesidade de tomar decisións, decisións inmediatas, porque dende logo en Vilarcia hai unha parte moi importante, o decías ben, tanto Carril como Vilaxoán, pero está afectando especialmente a aqueles parques de cultivo, pois que é necesario que se tomen medidas e máis ou menos inmediatas, porque a situación empeza a ser moi preocupante, sobre todo, ademais, porque non vai haber moitas oportunidades de resembrar, porque tampouco vai haber cría de ameixa, e supón o sector unhas dificultades moi importantes. Falamos da ameixa de Carril, e esa é a mellor ameixa do mundo. Sí, por suposto. A mellor ameixa. E, lóxicamente, pois a zona máis productiva de España, e eu supoño que de Europa, en este tipo de bivalvos, tanto das ameixas como dos berberechos. Como lle afecta a isto aos parquistas de Carril, en que situación se atopa a licencia ou permiso de, digamos que das naves de clasificación, das naves do Ferrazo, que serían as de clasificación, centro de clasificación de bivalvos? Ben, neste caso, pois a agrupación de parquistas ten as mesmas obrigas que ten calquer cidadán, é dicir, hai unha serie de normativas urbanísticas, en este caso hai un plan especial do Porto, hai un plan xeral da nosa cidade e unha serie de leis, como é a lei do solo, na que teñen que axustarse para exercicio de calquer actividade. Pois, dende logo, neste caso, si hai houve unha paralización porque non se contaba coas licencias oportunas, se en algún momento pois se presenta ese proxecto e os informes técnicos son favorables, van a poder exercer esa actividade nesa instalación, pero que se non teñen a actividade, as licencias oportunas, non sería xusto que a eles se lles deixe exercer unha actividade e a outros non. As normas, as leis, para ser equitativas, teñen que ser para todo o mundo. Dende logo, non entendo, decir, bueno, non entendo, para ser totalmente sinceros, entendo a quen lle gusta vivir sempre na polémica, porque un xa non leva un día como alcalde desta cidade, pero, dende logo, eu que trato de ser o máis xusto posible. Si se consiguen as licencias porque cumplen os proxectos, pois, dende logo, van a poder exercer a actividade. Non hai moito máis que engadir, como calquer actividade que hai na nosa cidade. E, por certo, non é o único actividade ou establecemento que se paralizou a súa actividade durante estes anos. Cando ti non cumples os servicios técnicos din que non teñen licencia, pois, dende logo, tes que actuar porque o que exixe a lei. O venres que estaba coa conselleira de Infraestructuras, María Garrido, non, María Garrido non, bueno, axúdeme. Si, a conselleira de Infraestructuras nos quedou claro a todos.
Cale, en que momento, en que punto, que además están anunciando todos estos días digamos que a construcción e as novas construcción de vivenda pública en Vilagarcía había varias zonas e suelos que propoñían, en que minuto o resultado están esta bueno, situación? A información a ten a Conselleira de Infraestructuras e a Consellería de Infraestructuras, a nos se nos pediu por parte do Concello que botáramos unha man e a maneira que podemos facelo, como fixeron outras cidades e coa cesión de solo, se cedió un solo ali na zona de Marsión para a construción de vivenda pública. Non lembro exactamente cantos números de pisos agora así de memoria, pero tampouco era pois un número moi elevado, pois porque era unha parcela pequena e era o que ten o Concello. A maiores, pois hai uns plans supramunicipais, por chamarlos dunha maneira, na que neste caso é a Xunta de Galicia, co visto bo dos técnicos municipais, na que hai plantexado pois a posibilidade de construción de 350 vivendas públicas na nosa cidade. A ver, está ben, e dende logo, sí, na zona das Carolinas, está ben, e dende logo van a ter o respaldo do Concello de Vilagarcía, por suposto, porque eu botei de menos durante estes anos pois esa construción de vivenda pública, porque as últimas que se fixeron en Vilagarcía de Arousa foi na zona de Desamparados, no Bosque dos Desamparados, onde hai o centro de día, pois foi uns pisos que construíu a Xunta de Galicia no seu momento, na que pois era para compartir persoas xóvenes con persoas maiores, en réximen de alquiler moi barato, compartindo instalacións, pero que en el momento cando se construíu ese edificio gobernaba a Xunta de Galicia Emilio Pérez Touriño, co cual xa choveu. Choveu moito máis todavía do que choveu en estes últimos 3 meses. Así que, bueno, eu dende logo botei de menos esa iniciativa. Agora que parece que hai, pois dende logo van a ter o apoio do Concello de Vilagarcía. A maiores desa cesión dese espacio na zona de Marsión e desa, pois, colaboración cos técnicos municipais, pois nos estamos tamén tratando de falar co Estado para que, foi unha proposta moi clara, no cuartel da Guardia Civil, na zona de San Roque, unha vez que pois si se traslada o cuartel da Guardia Civil a outro concello da nosa comarca, neste caso a Cambados, pois esas vivendas que ocupaban os axentes, que a través dunha rehabilitación, porque esa construción xa está aí, é máis barato rehabilitar, neste caso, que construir de cero, pois que se utilizaran, por exemplo, para alquiler de xóvenes de Vilagarcía con unha pequena rehabilitación. O Saro delegado, eu falei en varias ocasións con responsables en Madrid a ver si somos capaces de desbloquear esa situación. Ok, señor Varela, como están os orzamentos que andaban a pleno e como están os acordos co Bloque Nacionalista Galego, que ademais lle pide o que están tratando de facer agora, que era digamos que o de plan de bacheo, pero ademais plan de mantenimiento. Bueno, se pide máis cousas. Ao longo deste tempo, sempre nas negociacións, todos temos que ceder. Eu si agradezo ao Bloque Nacionalista Galego neste caso, evidentemente, a vontade de construir, o fácil dende a oposición e tratar de desgastar o goberno, dende logo en moitas ocasións non se beneficia a cidade. Neste caso, do BNG non podo decir eso, si o podo decir do Partido Popular ou de Esquerda Unida. Neste caso, co BNG se está en plena negociación, hemos negociado orzamentos anteriores, xa nos conocemos, xa sabemos, polo menos eu que me podo neste caso fiar da súa palabra e da súa intención de negociación. Seguro que vai haber máis cosas que ese mantemento na que coincidimos. Estamos na elaboración dese documento, porque ao final o documento elaboran os servicios técnicos dos concellos, e, bueno, houve cambios durante estes anos na nosa cidade. Eso sí, tamén é unha cousa que teño que decir. Non é sinxelo facer orzamentos, evidentemente, cando os concellos, en este caso non o de Vilagarcía, senón os de toda Galicia, podo dicilo, dependemos tan en exceso das transferencias de outras administracións, ben sexa da Xunta de Galicia, ou ben sexa do Estado. E a día de hoxe todavía non sabemos nin unha nin de outra cal é o que nos corresponde para o ano 2026 a da Xunta de Galicia, porque depende da Lei de Administración Local de Galicia, máis ou menos, que nos toque máis ou menos, e o Estado da aprobación dos orzamentos ou da convalidación do decreto. Así que, bueno, é difícil elaborar uns orzamentos cando pode haber tantísimas variacións, pero, dende logo, bueno, pois se é necesario despois facer modificacións, as faremos, pero se está traballando para intentar leválo neste primeiro trimestre
como moi tarde no mes de abril deste ano. Bueno, a Conselleira de Infraestructuras é María Martínez Allegue. No, o sea que, disculpas por ese lapsus. Bonificación Xoán 23. En que van a consistir estas, digamos que, axudas, estos beneficios para os veciños de Vilagarcía no parking que está pegado ao Concello? Bueno, unha vez que o Concello de Vilagarcía pois ten que rescatar esa concesión do parking, porque a empresa que realizou as obras no seu día e que estaba pois concesionada quiebra, o Concello se queda coa concesión. Pensamos que unha vez que ten esa titularidade pública, pois tiñamos que facer algo diferente, darlle ventaxas aos nosos veciños de Vilagarcía e a xente que veña a mercar a Vilagarcía, non solamente para a realización de trámites, por exemplo, no Concello, sino tamén para aqueles que queiran pois facer un recado e mercar no noso comercio local. Cal vai a ser a bonificación? Bueno, pois a bonificación, neste caso, mellor dito, gratuidade para todos os veciños e veciñas de Vilagarcía que teñan un coche na que paguen o imposto de rodaxe ou de circulación na nosa cidade, pois van a ter unha hora e media gratis nese parking. A partir de aí, pois terán que pagalo como outros parkings, pero tamén é certo que o precio noso vai a ser máis económico. A maiores, se vai a chegar a acordos cos convenios, con un convenio co comercio local, con nosos comercio local ou asociacións, dende logo, pois socioeconómicas da nosa cidade, na que tamén pois poidan repartir gratuidades entre as persoas que veñan a mercar a Vilagarcía, pois, bueno, pois os vilagarciáns, se son de Vilagarcía e mercan na nosa cidade, pois van a ter a posibilidade de unhas 3 horas, e se veñen de fora a mercar na nosa cidade, pois van a ter unha gratuidade de 1 hora e media. Está de momento o parking Xoán 23, pero se está tratando de facer o mesmo co parque da... Cabadelo. do parque de Doña Concha, onde estaba a grúa. A maiores deso, dentro desa estrategia Baicar, pois han habilitado moitísimos aparcamentos disuasorios durante estes anos, que eu sempre digo, cando duvidamos sobre o número de prazas de aparcamento que pode haber na nosa cidade e o número dos aparcamentos disuasorios, eu todavía non escoitei a ninguén que me diga que cidade da provincia de Pontevedra ten máis espacios públicos de aparcamento en aparcamentos disuasorios como ten a nosa cidade. Non vou a falar de outras cidades ou poñerlle nomes, pero podemos calquera de nós pensalas, e non teñen o número de aparcamentos públicos que ten a nosa cidade. Ademais, cando vamos a esos sitios ou a esas cidades, vamos directamente a un parking privado. Pois en Vilagarcía temos a oportunidade de ir a tanto aparcamentos soterrados, neste caso que vai a ser municipal, como é o parking Xoán 23 dentro dun tempo de Doña Concha, como ir a aparcamentos disuasorios que non están cubertos, pero que tamén van a ser gratuitos. En estes días anunciaremos outro máis que se conseguiu tamén nesa contorna. Bueno, señor Varela, imos mal de tempo, pero en que van a consistir as melloras no IES Castro Lobre? Bueno, non quero robarlle tempo ao resto dos invitados, que seguro que van a contar cousas moi interesantes. Non, o que nos toca neste caso este papel, como decíamos ao principio, de mediador, é dicir, os institutos está moi claro que son competencia da Consellería de Educación, son as AMPAs as que nos están reclamando melloras estruturais moi importantes, como non son capaces de que sexan recibidos tanto pola Consellería de Educación, non digo conselleiros, sino os cargos intermedios, ou que se lle atendan as súas reivindicacións, pois, dende logo, pediron axuda ao Concello de Vilagarcía e nos estamos para botar unha man, tanto para escoitar os que teñen demandas hacia o Goberno Municipal, hacia o Concello de Vilagarcía, como para aqueles tamén que están pedindo cousas de outras administracións. E, dende logo, pois, a Consellería de Educación ten que ser consciente que eu entendo que ten moitos centros educativos en toda Galicia, pero é certo tamén que é necesario adicar máis recursos, pois porque hai moitos que teñen moitas eivas. Plan de saneamento, como está e canta sería a cobertura da población de Vilagarcía? Bueno, se está facendo tamén un esforzo moi importante en mellorar o noso saneamento, se está facendo unha inversión en saneamento, pois creo que foron, estou falando de memoria, 25 actuacións,
en diferentes zonas do noso concello. Ahora última se vai a actuar na zona na Rúa Meal en Sobrán, pero tamén se actuou en Guillán, se actuou en Cea, se actuou nos Duráns, se actuou en Carril, en Rosalía de Castro, para ser máis exactos. Se le ha feito un esforzo inversor por riba do 1.000.000 de euros, e gracias a esas actuacións, pois 316 vivendas da nosa cidade pois veron mellorada a súa situación do seu saneamento. Sempre decimos, o saneamento é o máis costoso que hai, abrir as rúas é moi caro, pero é un esforzo que hai que ir facendo pouco a pouco. O Gallá, todos os que houberan pasado polo Concello de Vilagarcía houberan dedicado partidas como se están dedicando agora a mellorar o noso saneamento, pero iso vai a ser un esforzo que teñamos que facer non solamente agora, sino tamén no futuro. Por eso, por exemplo, e vou deixando tempo para os outros, pois vai a facer o esforzo o Concello de Vilagarcía de aportar 6 millóns de euros para a ampliación da depuradora, que tamén é moi importante. Como van as obras da Vía Verde? Eso sí que chama... Bueno, as obras da Vía Verde, pois, dende logo, foi das pioneiras en Galicia, foi das pioneiras. O que se vai a facer agora é, aproveitando fondos europeos, ampliála e que teña, dende logo, vai a ter máis recorrido na nosa cidade, vai a ter un mellor acceso, vai a gañar en accesibilidade. Foi pois, como decía, foi un acordo que se chegou entre 3 concellos, naquel momento Vilagarcía, Cales e Portas, aínda que, como decía o anterior alcalde Caldas, a idea foi da nosa cidade, e creo que foi un éxito, porque hai agora moitísima xente, non solamente os vilagarciáns que queremos disfrutar do noso patrimonio, tanto natural como arquitectónico, sino tamén moito turismo que está buscando eses espacios. Eu creo que, ademais, despois da pandemia, eso todavía se acrecentou moito máis, a xente gusta moito máis espacios naturais e abertos, e a Vía Verde, dende logo, está funcionando moi ben. Bueno, remate, meta todo nun paquete as obriñas e os fondos europeos que se están investindo ahora en Vilagarcía en diversas obras, pero faga un pequeniño resumen, un minuto, un par de minutos. Vou a intentar ir ao gran, solamente os fondos europeos, porque senón non lle vou a deixar espacio ao compañeiro do PSOE, e ademais tampouco ao patrón maior da Illa de Arousa. Ben, a realidade é que outra das cousas que se le van facendo dende o principio, dende que levamos como goberno municipal de Vilagarcía, é tratar de buscar fondos onde non os hai. Eso foi un gran recurso, os fondos europeos. Se conseguiron nas 3 ocasións que fomos a fondos europeos, se conseguiron, e as últimas foron o Sedil, na que nos vai a permitir pois actuacións como na Rúa Duana e Cruz en Carril, como vai a ser en Veiga do Mar en Vilaxoán, ou como vai a poder ser algo que ao mellor non é tan vistoso, pero é moi necesario para a nosa cidade, pois é unhas novas instalacións para os nosos servicios sociais, porque tamén temos moi claro que mentras os vilagarciáns necesitan axuda, dende logo o Concello de Vilagarcía ten que estar ao seu carón, e para iso se aumentou moito persoal para reducir as listas de espera, pero ese persoal hai que meterlo en algún lado. Temos o contido, pero ahora nos hace falta un bo continente en eso, por eso se mercou un baixo na zona dos Duráns, e se van a aproveitar eses fondos europeos. Seguimos traballando, como fixemos desde o principio, de buscar recursos onde non os hai, tratar de escoitar os veciños, planificar, e despois buscar eses recursos. En esas estamos e seguiremos estando. Bueno, e agradecemos o esforzo e o resumen, espero que os veciños tamén o sepan entender. Un último minuto para unha reflexión sobre o que este queira ou sobre o balance destes 3 anos que van a la xa de xestión e que o ano que ven hai que examinarse. Bueno, creo, decir, todavía queda moitísimo para o ano que ven, algúns xa estarán coa vista posta en maio do 27, os que estamos en responsabilidade de goberno non nos podemos permitir ese luxo, todavía é o día a día, todavía hai moitas cousas moi ilusionantes que temos en riba da mesa. Vamos a ter agora, pois, dende logo, se está rematando unha obra tan importante como é a obra do ramal, na que vai haber unha diferencia moi importante entre a transición do porto e a nosa praia. Se han posto en marcha estes anos cousas tan importantes como a biblioteca ou como o pabillón deportivo, pero, dende logo, como decía, vamos a seguir planificando hasta o último momento, apostando por un modelo moi claro no que todo o mundo identifica, e creo que unha maioría importante de vilagarciáns o apoia e o respalda en eso. Bueno, pois estender ese modelo a outras zonas da nosa cidade, seguir pois tendo máis empresas, seguir tendo menos paro, é dicir, unha cidade viva,
unha cidade dinámica durante todo o ano, por eso temos a marca esa de VGA 365 cos eventos que son unha auténtica maravilla. Así que, bueno, seguir traballando é o que temos que facer, que é a responsabilidade que nos deron os vilarcians. Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Nada, para mí é un placer estar en este programa. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moi boa noite. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores volvemos e recibimos a Jorge Romero, portavoz do Partido Socialista no Concello de Porto do Son, para analizar a política e a xestión do Partido Popular neste Concello, non o perdan. Dentro de un instantillo volvemos, hasta ahora mismo.